Vamos a falar, por exemplo, do que fixemos hoxe. Eu hoxe, por exemplo, levanteime. Ah, o que fixemos cada un. Claro. Almorcei unha ensalada de soja, fixen media hora de yoga. Bueno, e teño que confesarche, porque eu son unha persoa sincera, que se me escapou un pedete mentre almorzaba. E xa está, son sincera, escapouseme un pedete, digo cho. Un peido. Peido conozo pedete, non o sabía. Que en Madrid, igual, en Madrid é pedete. Bueno. E ti que fixeches hoxe? Pois eu levanteime e tomei un carajillo e un pitillo. Ajá. E despois? E despois vestime. Despois vestime e despois xa fun á casa do meu padriño. Do teu padriño? É a que fostes a de teu padriño? Salín da casa e facía unha xiada criminal. E fun a corte que ten meu padriño, que debe ter 10 ou 12 ovellas. Ovellas? A min encantan as ovellas. A min tamén. Estaban ali as ovelliñas e que? E entrou así unha raio a liña de sol por unha ventana e colle unha ovella por detrás. Estaba entrando un mensaje, perdón. Colleches unha ovella por detrás, e que? E dinlle mandanga. Estaba ali a ovelliña, e coñiña as patas detrás. E me tiran as botas de goma. No, E fixenlle un Valentino Rossi. E a ovella... Claro, porque a ovella... A ovella en verán, calán no, que dá moito calor, pero... En canto en vez ao frío... Pero... Facía a ovella... Bé... Bé... De pasar pola cabeza. Que? Pensei que me estabas contando que lle fixaste o amor á ovella. No, no. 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 No, pero casi. Y vea. Por pouco me colle, Bueno, venga, que venga aí moitas risas por aí, ben, non? Moi ben. Conocéndose... Ben. É moi sincero. Sí. Bueno, chegou o momento, se vos poñedes poder... Bueno, é unha tartelada tomada, ya, No, pero xa chega o momento cumbre do programa, por favor, poñedevos de pé mirando para ali. Porque, bueno, xa vos tuvestes a oportunidade de coñecervos, ver como é un, como é o outro, se pode haber amor, se pode quedar en amizade. A pregunta é, Fanny, gustaría che ter unha segunda cita con José Manuel? A ver, eu teño que dicir que todo o que vin de José Manuel non me gustou todo, todo. Pero sí é verdade que vin un home moi sincero e eu ahora mismo é o que busco, un home sincero. O sea que sí, que quero ter unha segunda cita. Muy bien.
Muy bien, pues Fanny di que sí. José Manuel, esperamos hasta aquí a semana que ven para una segunda cita. No. Yo no voy a ir. Desapúntame, no. El ajustame, pero no. Pero no quiero. No aguanto una presión. Ser sincero, no tengo que decir. Yo. Ella, que más quisiera yo que la bala, claro, pero no. Bueno, solo quiero, por lo que escuché, solo quiero que usted sea sincero. Ya, pero yo no puedo ser sincero porque tengo cosas que ocultar, no le puedo contar, tengo todo de Vanessa, sin contar, tengo de Mari Carmen o de Pilar. A ver, Vanessa, Mari Carmen, Pilar. Ella también tuvo relaciones antes de esta cita, claro, todos. Ella tuvo relación antes, Vanessa, ya. Mari Carmen y Pilar, a ver, son relaciones que tuvo usted antes. Ya, pero es que. Es que. Vanessa es una burra. Mari Carmen es una jaliña. ¿Pero Pilar? Pilar es mi mujer, respete.